Hai momentos nos que necesitamos descansar de verdade. Facer un alto. Desconectar e escaparnos de todo. En Entre os Ríos queremos ofrecerche ese instante de calma. Ese espazo único. Ese vínculo ca natureza. O verde, a pedra, o silencio. Somos un hotel rural para escaparte coa túa parella. Relaxádevos. Gozade dun bo viño xuntos e brindade pola vosa vida. Nos nosos cuartos reinan a pedra, a madeira, a tranquilidade do fogar. Creamos o contexto perfecto para gozar da auténtica calma. Aquí o tempo márcano as estacións. Aquí os días fanse a vosa medida. O son da auga, o aroma que desprenden os nosos viñedos. O prazer de vivir o momento. Todo iso e moito máis espéravos en Entre os Ríos.